Para o Celta Barbosa. Non controla Baltasar e o colexiado que sinala penalti. Vaise co balón atilano, cae na área ante a entrada de Da Costa e o asturiano Díaz Vega que sinala penalti contra o Deportivo. Minuto 42 e 42 segundos e Albelo é o home que caíu na área coruñesa e Díaz Vega que non dubidou. Aí teñen a repetición da xogada. Baltasar non controla, mete na área Albelo e o colexiado que sinala penalti contra o equipo coruñés. Será Baltasar o encargado de facer o lanzamento. E gol do Celta. Fai o lanzamento Sebas. Aí tocaba Hegan, balón para Atilano, protestan pedindo man os xogadores coruñeses, o público centra Cayetano, Ramón, segue o perigo para o Celta, Gil, toca Maté, continúa o perigo, aí está Portela, e finalmente que atalla o porteiro vigués. Maté rexeitou con moitos apuros o lanzamento de Gil, e agora o xogo está detido precisamente por mor deses incidentes. O colexiado que se dirixe cara a banda, e aí teñen a un policía e vexan na súa faciana a huella, aí teñen o policía, os cos hinchas do Deportivo e algúns do Celta na bancada de Xeral e as primeiras cargas. Houbo queima dunha bandeira do Celta nun dos valados protectores e tamén derrubo dunha desas vallas, dun deses valados precisamente. Aí teñen o momento a queima da bandeira do equipo vigués. Señor Díaz Vega recibindo algúns obxectos ao sair despois da primeira mitad protegido pola forza pública. E aquí teñen vostedes unha vez máis os incidentes. Uns incidentes absolutamente lamentables. Se coñecen que foron 5 policías os feridos e 15 aficionados tamén feridos, por sorte ningún de gravedade, pero estas imaxes deron a volta a España e posiblemente son as imaxes daquilo que non debe ocurrir nunca nun terreo de fútbol. Son as imaxes do antideporte, son as imaxes precisamente da conciencia do que o deporte ten que seguir sendo deporte por encima de outras connotacións que non teñen nada que ver con ele. Precisamente no descanso, unha das vallas, a valla de Maratón, fórase abaixo. Os aficionados descontentos coa labor arbitral, pero tal vez non se sabe moi ben por qué. Alporizados xa, que quixeron causar incidentes antes do comezo do encontro, botaron abaixo esta valla, causando problemas importantísimos e problemas que ao fin e ao cabo se solventaron, ao parecer, sin ter que lamentar desgracias de tipo personal. 6 de xunio de 1987. Data para lembrar. Data para facer un reposado análisis sin que nos desborde a paixón e sin que poida a forza duns cores sobre a intelixencia. Riazor, Deportivo Celta. Rivalidade histórica. Gloria e descarte para o ascenso. Quen é o xefe no fútbol gallego? O concepto deporte quedou superado polo concepto equivocado do hincha defensor e xuiz dun tribunal sin acusados ni fiscais. O concepto fútbol igual a deporte, desgraciadamente, para algúns, morreu. Non é estrano ollar as imaxes de feitos parecidos que ocurriron lonxe de aquí, de Galicia. Italia, Alemania, Inglaterra, Escocia e incluso Madrid ou Valladolid son exemplos que veñen á mente. Pero iso sucedía lonxe, pensábamos que sucedía lonxe, e tal vez aí estuvo o erro. Isto ocurriu onte en Riazor. 5 policías e 15 aficionados feridos, por fortuna, de carácter leve, porque isto non foi a traxedia do Estadio Geixa. Tal vez isto foi un aviso para as directivas, para os medios de comunicación e para a propia afición. Efectivamente, non se lle pode encargar a unha afición as culpas dunha acción deste tipo. Individuos, fabas contadas, son os causantes, pero ao remate as culpas recaen na generalidade. En ese caso, xa non valen explicacións nin a regla democrática da maioría disciplinada.
Isto que vostedes están a ver é real. Sucediu aquí, e foi primeira páxina a nivel nacional, aínda que nos pese a todos os gallegos. Era a loita polo ascenso, pero uns poucos non entenderon que o ascenso só os estaba a xogar dentro do terreo de xogo, non máis aló da valla metálica de separación. Curiosamente, isto chegou cando as relacións Deportivo-Celta, Celta-Deportivo, están no mellor intre. Que ocurriría se así non fose?